Hoxe, Canal Cultura trasládase ao cerne donde se confecciona esta fermosísima revista Nosa Xente do Redor, porque aquí, en Orixe, onde nacen estas fermosuras que cada 3 meses fan o deleite de todos os nosos amigos, poetas e lectores. Por suposto, dirixe a Abelino Jácome Iglesias e forman parte deste equipo maravilloso de deseño e maquetaxe Miguel Blanes e Abelínome JR, o fillo do director. Por iso, por favor, Abelino, señor director, deixe as súas labores agora mesmo e veña ata aquí, porque temos que decir, querido amigo, Que temos que decir? cando nace de novo este número 15? Esta é unha exclusiva para Canal Cultura Marina Sánchez. Totalmente. Entón, todos Gracias. aqueles que se queiran enterar, pois teñen que ir ao canal. Pero que ademais, se se suscriben, estaremos moi agradecidos. Así que, por favor, esta exclusiva, Marina Sánchez, Canal Cultura, vas a saber en primicia cando vamos a presentar a Nena Bonita, o número 15 da revista Nosa Xente. Estamos super expectantes, desexando sabelo cando e onde, que ese é outro tema. Teño por aquí, para que mires un pouco carta, e para que yo contes a esta xente. A onde nos imos? Ímonos a nosa casa cultural, o Templo da Cultura, o Liceo. De novo, o Salón Noble. A nosa casa e onde presentamos sempre, todos os anos, ao menos un número ali. Sí, e acompañámonos sempre, que nos é posible tamén dende Canal Cultura, para activar as súas historias. Imos un domingo, o 28 de xullo, ben? Imos comezar cedo, esta vez imos comezar ás 11:30, porque somos conscientes de que hai xente que ven de fora, como desta vez non vamos a facer despois a comida que facemos cando saímos fora, pois para que poidan regresar ás súas casas con tempo e para que non quede ninguén sin vir. Claro, e ás 11:30 no verán é unha hora superbonita, prudencial. Eu creo que sí. Bueno, somos moitísimos autores desta vez, estou comprobando. Pois somos moitos e ademais están publicados os traballos. Isto si o podemos decir, os autores vámonos a manter un pouco no anonimato, pero están os traballos dos dous premiados no concurso literario da Asociación Albor e do premiado que ti presentaches esa maravillosa gala con Carlos Ares e no tema dedicado a Carlos Casares en Nigrán, non? E o concurso, porque é un concurso literario dentro de esos actos que se fan en Nigrán e que tamén leva o noso amigo Carlos Ares, que é ademais, pois, bueno, colaborador habitual de Nosa Xente do Redor. E temos outra sorpresa, unha sorpresa que a ti, Marina, especialmente, vai te facer moitísima ilusión. Madre mía, que non hai 2 sin 3, pois adiante, dalle. É que vai a estar os acordeóns de Celanova. Non van a estar 2, nin 3, nin 5. Van a estar os acordeóns de Celanova animándonos ali. ¡Qué maravilla! Por eso, pues bueno, tamén estendemos un pouco, comezamos algo antes, porque bueno, entre que xa son moitos e lle leva a acomodarse e tal, pero vamos perdendo mucha na parte do programa. Ademais, é xente maravillosa, xa madura, adulta, que sempre temos que colocala ben, darlle moito mimo, como eles se merecen. Esa capacidad que teñen, e ademais dirigidos por o noso amigo, dirigidos Benito Villar. Maravilloso. E bueno, pouco máis podemos decir, Pois fantástico. Será unha festa señal, e que, bueno, os outros detalles tampouco os vamos soltar todos hoxe, porque ainda quedan días, iremos contando ao longo do tempo. Ao longo do tempo. E faltame unha cousa por decir. Sí, adiante. A gala vai na presentar, e non podía ser de outra maneira, Marina Sánchez. Moitísimas gracias, bueno, unha vez máis, 15 números xa, Avelino, non sei como facerei a intro, porque se me están acabando as ideas, non creo. Ui, tú tes 15 millóns de balas na recámara, o sea que usa unha e nada máis. Decir, darlle as grazas sempre a todos, ese día nomearémonos un por un, pero sempre a estes nosos patrocinadores, vales, a xente que confiou en nós, dende o número 1, que se di fácil, pero eran tempos difíciles, Eran pandemia, tempos moi duros, moi complicados. Aquí hai casas comerciales, autónomos, que están aí... non estaban indo moi ben, pero a pesar de eso, creeron no noso proxecto, non?
bueno, pois tamén a Deputación, como organización, a Ruta do Viño, bueno, toda esta xente que daremos cumplida a información, pois nomearemos debidamente, a todos e cada un, por aparte suposto. formarán parte dun maravilloso fotocall que faremos, por suposto, que fará Orixe, para que poida lucir ben o día da presentación. Irás a compoñer algún poema especial ese día así sobre a marcha? Bueno, non vai a ser que se me perda como último. Andamos nas pesquisas. Temos que atopar ese poemiña. Perdéusenos un poema. Voou con sombreiro. Armando as lenguas din que está co sombreiro que perderas da ti cultura. Na cidade da cultura, entón non sabemos onde vai acabar isto. Pero poden aparecer en calquer momento. Incluso en calquer momento, os dous xuntos formando un conto. Son máxicos. Porque son máxicos, e ti e facemos calquer cousa. Bueno, vide todos que pasamos lista, temos unha lista ampla, así que todos. E ti tamén, Esteban. Por suposto. Estaba grabando Esteban Sánchez Escuredo. Cámara, o noso cazamomento. Grazas. Moitas grazas a todos e viva Orixe.